I'm coming to London. Hoxe viaxamos aos Dolomitas. Lambóns de viaxe. Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, que bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, lamociños, como estades? Isto é Lambóns de Viaxe, o programa de viaxes da Radio Galega. Estamos no programa número 142 xa destas 5 temporadas que levamos de andaina na Radio Galega, comentando viaxes, experiencias. Hoxe imos ata Italia, a montaña italiana, ao norte, a visitar os Dolomitas. E todo isto ímolo facer cunha queridísima compañeira e amiga aquí na Radio Galega, con Clara Rial. Que tal, Clara? Que tal, como estades? Moitas gracias por vir por aquí. Grazas a vos por convidarme. Bueno, pois con Clara Rial imos ir ata os Dolomitas, porque foi nunha excursión, e que iba a sacar isto máis tarde, pero de todo o que me comentou Clara, pareceu espectacular. Dixéchesme antes de vir ao programa que foses aos Dolomitas porque non che gustou Venecia. No, tiñamos unha viaxe artellada para pois visitar diferentes partes de Italia, porque eu só estivera en Roma. Entón, como nos gustara o que víramos das Dolomitas, dixemos, pois vamos uns días ás Dolomitas. Non estivemos en Venecia, está relativamente preto, pois imos tamén uns días a Venecia, facemos así un tour alugando un coche. Primeiro Dolomitas e despois Venecia. Sí, creo que non sei se foi boa idea, porque claro, logo de vir de ver esas montañas, baixar a Venecia cheo de xente, non foi a mellor experiencia. Igual en Venecia mellor, claro, igual era mellor a inversa, sí. Clara, este personaxe que sale no Instagram, que é un cativo que di e lle preguntan aí que pasa, xente. Un pouco sí, un pouco sí. De feito, íbamos a estar máis días dos que ao final estivemos en Venecia, porque dixemos, no, vámonos aquí e fomos ver outra cidade. Era... Un pouco sí. Aguantamos un día e medio, logo xa dixemos, hai que ir a outro lado. Bueno, pois agora nos contas moi ben toda esa viaxe na que imos tocar bastante os Dolomitas, unha cordilleira espectacular, unha franxa espectacular da cordilleira en parte dos Alpes e parte que non son dos Alpes dentro de Italia, das zonas máis bonitas de Italia. Tamén imos ver algo de Venecia e probablemente un pouquiño, creo, tanto de Verona ou Padua, non? Estuveches... Sí, estivemos a tarde que íamos estar en Venecia e que escapamos, fomos a Padua, que está, non sei se a media horiña ou máis ou menos así, e logo o último día antes de marchar estivemos en Verona. Verona, unha das miñas cidades favoritas do norte de Italia, desde logo. Bueno, pois o menú está fantástico, así que Dani, se me queres contar, contame algunha cousiña sobre os Dolomitas. Pois empezamos polos Dolomitas, que son unha cordilleira, unha cadea montañosa, que unha cordilleira e un macizo, que están situados ao norte de Italia, que limitan con Austria e están moi preto de Suiza. Están declarados Patrimonio da Humanidade dende o 2009. Ten unha superficie comparable á metade de Galicia, implica as rexións do Véneto, do Tenentino Alto Adige e Friuli, Imos che perdoar o italiano. Venezia Giulia. Vale. Destacan polos seus picos de pedra caliza branca e rosa, que tinguen de cores espectaculares ao amancer e ao solpor polo xogo de luces. A xeografía dos Dolomitas ten vales profundos, lagos glaciares e altiplanos que atraen sobre todo o turismo de sendeirismo e de deportes de inverno. Logo, Verona, coñecida pola cidade do amor, sobre todo porque é o escenario no que pasa a tráxica historia de Romeo e Xulieta, aínda que foi fundada no século I antes de Cristo, é Patrimonio da Humanidade pola conservación da arquitectura romana, como o escenario Arena de Verona, que é un anfiteatro do século I que ainda se utiliza en concertos e óperas, e donde hai un concerto de Jamiroquai que é unha pasada. Sí, temos que mirar entón. A cidade ten un clima mediterráneo e favorece a produción de viño como principal sector económico. Logo, Venecia. Coñecemos a imaxe da cidade das Canles, que tamén é Patrimonio da Humanidade, que tamén é cidade do amor. Non? Bueno, a cidade das illas. Non me líes. Vale. Son 118 illas conectadas por máis de 400 pontes, viven 250.000 persoas e destaca, todo o mundo coñece pola riqueza histórica e artística. Foi fundada no século V
e foi un importante centro comercial na Idade Media no Renacemento. Agora é famosa por esta arquitectura gótica renacentista, as góndolas e os eventos como o carnaval. Ademais do sector do turismo, tamén destaca a pesca e a produción de vidro de Murano con M, e o encaixe de Burano con B, que é un encaixe específico de Venecia. E logo a cidade de Padua foi un berce de ciencia e arte que ten unha poboación de 215.000 persoas aproximadamente. Destaca por esta universidade fundada en 1222, é unha das máis antiguas de Europa. Famosa por estes avances porque traballou aquí Galileo e aparte ten unha arquitectura que destaca por as prazas e pontes medievais e logo a Basílica de San Antonio, que é lugar de peregrinación principalmente. E logo a economía, curiosamente, apóiase na agricultura, no comercio e na industria farmacéutica, que supoño que será algo que maman dos suizos que teñen cerca. É curioso que moitas da xente que vive aquí, das persoas que quería destacar aquí unhas pouquiñas, teñen algunhas apelidos alemáns por esta proximidade que teñen con Austria. Entón, desta zona é Marco Polo, o home que describiu as maravillas de Asia alá polo século XIV, Vivaldi, o músico, Galileo Galilei, Giovanni Battista Belzoni, que é un explorador e pioneiro na arqueoloxía egipcia e descubriu e documentou muitísimo, é un dos pais da egiptoloxía. Giovanni Arduino, considerado o pai da xeoloxía. Reinhold Messner, empezamos con apelidos austríacos, que este é o primeiro alpinista en escalar os 14 8000 de altura sen oxígeno suplementario. E isto naceu en 1944. Giorgio Moroder, non sei se sabedes quen é Giorgio Moroder. Bueno, Giorgio Moroder é, se coñecedes a música de Daft Punk, este dúo, bueno, todo eso, casi todos os samples e casi toda a música sae deste señor que é o pai da música electrónica e dos sintetizadores, sobre todo. Carlo Abarth é outro a destacar. Abarth era creo que en Fiat os modelos Abarth, por exemplo, o 500 Abarth é como a versión premium, a versión con máis motor, máis deportiva. Vale, pois este foi un austríaco e italiano, tiña as dúas nacionalidades, que fundou a marca Abarth, que logo foi comprada por Fiat. Logo, o Luis Trenker é un director de cine italiano que popularizou as películas de montaña e influiu no xénero alpino cinematográfico nesta clase de cine. E logo Tina Modotti, que foi unha fotógrafa e activista que as súas imaxes documentan a política e a vida social do seu tempo nesta zona especialmente, que ten uns documentos super interesantes. Moi ben, pois unha intro super profunda, clarísima para ter un montón de cousas. Por certo, dime. Teño dos inventos, nada máis. Vale. Primeiro, as gafas, no século XIII. E o segundo invento desta zona é que no século XVI se inventaron os xornais, porque eran follas informativas que se pagaban cunha moeda que se chamaba gaceta. Ok, mira que chulo. Vale. Mira, o das gafas afectame, o dos xornais por profesión, pois un pouco tamén. Sí, que interesante. Bueno, e a vos preguntar que antes de comezar o programa se puidestes viaxar algo nestas últimas vacacións ou non? Non, eu quedei por aquí, por Galicia, sí, vale. Na casiña. Eu cruzaba a fronteira para ir a tomar o café a Vilanova e Cerveira, basicamente. Eso é o pijerío de Dani. Eu cruzo a fronteira para tomalo. Ti viaxaches ocasión? Claro, sí, que agora que estaba falando Dani de Galileo, estiven na universidade na que estudiou Copérnico, en Cracovia. Unha viaxe terrible, por certo, gracias a Ryanair, 24 horas de retraso na ida, un día inteiro. Agora vos contarei tamén diversos imprevistos nesta viaxe. E a mí na volta pasoume, o digo porque en estea volando últimamente, e vai a Polonia, que ali o persoal de terra é de outra empresa, creo que de Bus, que son estas distintas empresas que ten Ryanair en distintos países. Ali no meu voo de volta prácticamente lle cobraron os que levan Priority, que até agora había como esa convención non escrita de se levas Priority e pagas, non che medían demasiado a maleta. Pagou prácticamente a mitad do pasaxe que levaba Priority a maleta, e no meu caso
que intento facer as cousas ben, tiña unha Roncato MD1, que é unha maleta feita exclusivamente que cando se compacta mide 40-45 por 20 por 35, que son as medidas exactas de Ryanair, e tiña con esas medidas pasaba 1 centímetro, Sí. E cobráronme, bueno, tanto a min como a Rebe, a miña muller, que levamos a mesma maleta para non ter problemas con Ryanair, cobraron uns 130 pavos. Maravilloso. Madre mía. Ademais de Priority, son uns fenómenos. E iso Home, intentando facer as cousas ben, negocio, Intentando facer as cousas ben. Pero bueno, que llevamos a facer? Todo listo, ti tes algunha anécdota tamén para contar con Ryanair? Non con Ryanair, con outra aeroliña con Volotea neste caso. Ah, e que pasou con Volotea? Xa atacamos primeiro, despois xa facemos a intro, primeiro Volotea. Pois nada, tiñamos o voo collémolo dende Madrid-Verona. Entón fomos o día anterior en tren porque fun co meu mozo de viaxe e non lle gusta moito o tema dos avións, entón sempre que podemos escapar e facémolo en tren. Entón pasamos a noite en Madrid e logo tiñamos o voo a Verona ás 10 da mañá. Subimos ao avión, en principio todo sen problema, e había, creo que un problema co ventilación ou con algo así do avión. Entón estivemos igual 40 minutos no avión, a miña parella que o pasa mal nos avións xa estaba nerviosísimo indo por riba sabendo que había un problema, que estaban retrasando o voo. Finalmente cancelaron o voo. E claro, nos tiñamos que coller ese día mesmo, bueno, cando chegáramos ali, o coche que tiñamos alugado, porque se o collemos o día seguinte xa se nos ia a reserva e igual foron 300 e pico pavos de coche. Entón, fixemos unha aventura que foi, porque o avión non sabíamos ata cando iba a poñer, non había outro avión a Verona. Ao final puxeron as 9 da noite que tampouco nos valía porque pechaba a empresa de alugueres antes de que chegáramos nós. Foi un desastre, uns momentos horribles antes de chegar ali. Estivemos listos, compramos un voo a Venecia que non foi moi caro, alugamos un coche para ir de Venecia a Verona e así máis ou menos fomos resolvendo un pouco en crise. Bueno, ben, moi ben, Para empezar a viaxe, sí, para ser noviños como son eles, moi ben resolto, Sí, bastante ben, o que pasa é que chegamos a Verona xa cansados e ainda non empezáramos a viaxe. Son viaxes que non te desestresan. Para estresarse. Sí. Bueno, pois este é o capítulo 142, nesta viaxe que comezou un poquinho accidentada, pero que creo que foi unha pedazo de viaxe. Imos acompañar a Clara Rial na súa expedición ata os Dolomitas. Comezamos. Dimmi perché io quando piove forte non mi calmo. Se mi ricorda Genova quell'anno che abbiamo fatto gli angeli del fango, lì nel fango, e che ne sanno gli altri che ti guardano, non ti guardano come ti guardo io, anche se ti mancano, non ti mancano come ti manco io, che non sono gli altri, sappiamo entrambi che c'è un filo rosso che ci unisce, che non si vede, si capisce. Questo amore ci fa dormire male 5 ore, pensarci tutte le altre 19, e giuro non ne posso più di fare a meno di te, e passare da fare tutto un tutto da rifare. Ma guardaci adesso che cosa siamo diventati, da sconosciuti innamorati, poi da innamorati a sconosciuti, tipo passi e manco mi saluti, ma dai. Cerco di stare un po' meglio ma mi tieni sveglio molto più dell'NBA. Ora che c'è solo Vodafone a scrivermi di ritornare assieme a lei. Ho visto il tuo fidanzato, sì, quel calciatore mancato, che dice che era in Serie A se non si fosse mai rotto il crociato. Pensa che sfigato, dai, le altre che mi guardano non mi guardano come. Ben, pois todo listo para comezar este programa número 142 con Clara Rial, a que vedes en pantalla, na que hoxe nos vai levar ata os Dolomitas. Hai outros destinos, como dixemos antes, Verona, Venecia e Padua, pero sobre todo o centro da viaxe foi os Dolomitas. Unha viaxe que no teu caso en que estación sucedeu? Setembro, foi comezos de setembro, ainda facía bo tempo, si que é certo que tivemos algúns días que choveu, pero houve outros días nos que tivemos a sorte de que non nos choveu e que poidemos ver, sobre todo nas montañas, pois así lagos que supoño que chovendo serían un pouco menos espectaculares, iso claro. É certo. Por certo, non o dixen, o temazo Il filo raso de
Alfa, vale? Había dúas opcións para escoller en Spotify. Era Quevedo italiano ou... Quevedo cantando en italiano? Bueno, ese un estilo de música. clon. Vale. Sí, vale. ou Alex Ubago italiano. Vale. Entón collín isto por si acaso Vale. entendías un pouco máis, non? Bueno, esta en teoría saille ben, no que entendí na canción, non lle saía mal como Alex Ubago. Sí? Bueno, sí. non era un drama. O sea, Alex Ubago ben. Pillou. Bueno, a tos Dolomitas entendinche antes que sí ou sí hai que coller un coche e intentar alugar Sí. un coche, porque igual que ata o lago de Como, estes sitios chegan os trenes, ata os Dolomitas os queres ver ben é necesario ir un pouco por a túa conta, non? Sí, a ver, eu entendo que haberá autobuses porque se vían moitas veces en entradas a lagos e demais se vían autobuses, pero o máis cómodo, sobre todo se queres facer unha viaxe centrada únicamente nas Dolomitas e ver pois máis, eu que sei, máis montañas, máis lagos. Ao final igual en lagos distancia entre un e outro igual pode haber 1 hora e media en coche. Entón, ao final, se queres ir tranquilo e facer a túa ruta a túa maneira, eu creo que necesitas coches ou caravana, que creo que tamén é unha opción bastante... Caravana? Sí, coller unha autocaravana e xa non necesitas hotel nin nada. Creo que hai puntos nos que é gratuito, outros nos que hai que pagar un parking. Sabes a mí que pero me é pasa unha cos opción- destinos de montaña cos autocaravanas? Que hai zonas que son relativamente estreitas e non vale calquera para conducir eses... Claro, as dimensións cambian do que teu tal as coche. estradas? Aí? Nada que ver, por exemplo, pois, coa montaña aquí galega, que igual está un pouquiño descuidada nese sentido. Ali as estradas, inda que, bueno, pois teñen as súas curvas perigosas e demais, están moi ben cuidadas. Sí. E logo hai zonas tamén que, inda que pois haxa sitios nos que obviamente pasan 2 coches e xa, hai zonas como para parar un anaquiño, para ver o paisaxe, sabes, como para descansar e deixar aí o coche. Entón, nese sentido, a zona está moi ben cuidada, tamén se nota que é unha zona que vai xente que ten bastante diñeiro. Claro. Porque íamos polas montañas e igual subindo unha montaña, que o combustible que debe consumir subir unha montaña, Bugattis, Maseratis, Range Rovers, bueno, Ferraris, de todo, pero así en liña. Había veces que víamos así coches de luxo non en liña subindo para as montañas. O norte de Italia en xeral o que está asociado a deportes de inverno no norte de Italia, sí que adoita ter zona de acoller ese tipo de target, non? Sí, claro. Ese tipo de xente. E te Suiza por outro lado. Entón, as estradas estaban ben. Sí, as E os estradas estaban túneles, moi porque eu lembro que os contadas. túneles desa zona estaban feitos polvo. Non sei se era de época de Mussolini ou de cando eran, pero estaban reventaos. Eso Pois a non verdade, lembras, non recordo moitos túneles agora que o dis, que foi bastante... Dá un medo. Hai algún Bueno, túnel destos algún gigantescos sí. que no cambias de país, incluso, que estaban feitos polvo. Pois mira, non recordo especialmente ningún túnel que dixere eu, vaya, igual en Riba del Garda, que foi o primeiro sitio que visitamos o primeiro día, que está aí, bueno, non está nas Dolomitas, pero está un pouco de camiño subindo cara a Bolzano. E aí sí que había algún túnel, pero en xeral non tivemos problema. Cantos días estivistes nesa zona dos Dolomitas? Nesa zona, digamos, 2 e medio, 3, máis Uns ou 3 menos. días. Sí, que para ver a zona por ali, sobre todo se fai bo tempo, eu creo que está ben. Se logo queres facer rutas de sendeirismo, que hai a chea delas, porque hai sitios que só podes chegar a pé. Entón, se queres ir facer rutas e demais, eu creo que fan falta máis días. Igual poderíamos volver a ver outras cousas que non vimos nesta viaxe, pero creo que con 3 días para facerte unha idea está ben. E un plan que era dormir nun hotel ou nun apartamento e logo pasear. Ali apartamentos eu creo que non hai moitos. Vale. A nosa idea era ir tranquilos, ir vendo sitios co coche, non tiñamos ningún plan marcado. Se algún día que tivemos que reservar unha cousa que agora vos contarei, pois íbamos bastantes en plan, collemos ali un hotel que nos saiu bastante, bueno, ben de prezo para a zona, creo eu, foron como uns 250 euros 2 noites entre os dous. Entón, pois arranxamos así, a verdade que moi ben. E que diferencia hai cando colles os hotéis nesta viaxe? Intentastes ir a Venecia, como estamos vendo nas imaxes, tamén os Dolomitas, e tamén Sí. a Verona, e tamén a Padua. Hai moita diferencia no que costan os hotéis entre algún deses 4 destinos ou non? Bueno, Home, en Padua non dormistes, non? Non, pero en Venecia tampouco dormimos, porque era moito máis caro dormir unha noite en Venecia que unha noite nas Dolomitas. Sí, de feito collimos o ter o coche, o que fixemos foi dormir a 15-20 minutos de Venecia. Claro. E ir ata ali nun dos parkings que hai antes de entrar a Venecia, que bueno, xa non podes entrar obviamente co coche, entón deixamos o coche ali e logo fomos a pé, que igual é media hora ata o centro de Venecia ou algo Dixo así. que dormiu no coche. No. Ah, dixese o coche. Dixe que dormí no- deixamos o coche. Collemos o coche, como tiñamos dormiu coche... a 15 minutos. A 15 minutos, A sí. 15 minutos, Sí, eses vale, días pero que non no estivemos en parking, Venecia. No, nun hotel, Nun hotel. sí. Vale.
Vale, ali ben, nesta zona ben. Sí, home, o hotel das Dolomitas era mellor, neste Sí. caso era como se fose un apartamento hotel, que estaba ben, pero que en Venecia era imposible dormir. E en que zona dos Dolomitas vos quedastes para poder facer un pouco o centro neurálxico das excursións? Estaba preto de Cortina d'Ampezzo, que é un pobo super bonito que hai ali, tamén creo que se celebran os Xogos Olímpicos no 2026, os de inverno, que, bueno, típico de turismo así para deportes de inverno, de esquí e demais. Creo que eran 15 minutos. É un hotel que estaba pois no medio da montaña, só había ese hotel, a verdade. Ti ibas parando co coche, había pois casiñas, hotéis que operaban así, estaban un pouco illados. E foi moi complicado atopar hotel ou non? Puxémonos unha tarde un pouco a configurar un pouco como ia ser a viaxe e a verdade é que sí que foi un pouco complicado, máis que nada onde posicionar o punto de partida para logo poder ir ver o resto de cousas, porque as Dolomitas son bastante grandes, dun punto a outro igual tes 3 horas de diferenza. Estrada de montaña que as distancias son en tempo moito máis elevadas. longas, claro. Sí, entón collemos un punto un pouco no que ver pois o pobo este de Cortina d'Ampezzo que nos gustou cando vimos en fotos e algún dos lagos máis, e obviamente sí que nos quedaron cousas en ver que estaban un poquinho máis afastadas da zona, pero bueno, collemos así uns lagos de referencia, algúns povos, e foi aí onde escollemos o hotel. Creo que se chamaba Paso Treconti ou algo así, era o nome do hotel por esa zona. Os Xogos Olímpicos van a ser entre Milán e Cortina no ano no 26. E no vosso caso entón o hotel estaba situado máis ou menos no centro ou nun sitio accesible para o resto de excursións. E como planteaste as distintas excursións que idas facer polos Dolomitas? Que fixestes? Pois mira, o primeiro día o primeiro día en verdade foi a primeira tarde, porque pasamos a primeira mañá en Riva del Garda, que é así como un pobo que hai no lago de Garda xusto a ribiña de todo, moi bonito tamén para pasear, así tranquilo, e logo fomos subindo cara a Bolzano, que é unha cidade que xa está metida nas Dolomitas. Por aí estivemos, porque de Bolzano ata o noso hotel igual hai 2 horas, ben, wow, en coche. Entón paramos a ver unha igrexa que está nun val que se chama Val di Funes, e que me documentei todo porque claro, tanta cousa, que se chama Val di Funes, hai como unha pequena igrexa que é como máis turístico, que pasa que ese día facía unha néboa horrible, e só pudemos ver a igrexa, que de feito é unha igrexa que está nunha finca privada duns gandeiros que teñen ali pois un hotel, e hasta víamos as vacas dentro da corte e todo. Entón fomos por aí. Que decir dentro da igrexa. No, porque a igrexa é unha cousa pequeniña, entón nada, estivemos aí un anaco e logo xa fomos directamente ás Dolomitas. Entón, como xa era de noite, ese día prácticamente vimos esa igrexa e pouco máis. E logo o que fixemos foi ir ver como un pico así elevado, un paso entre montañas. Pasamos por Cortina d'Ampezzo, que é un pobo super bonito. Tamén se nota que é un pobo no que hai pois tamén moito diñeiro, porque tiendas, bueno, de marcas de luxo por abrir, que sei, Dior, Gucci, bueno, pois todas estas, vi esa xente que tiña diñeiro. Entón estivemos por ali, logo fomos a esta montaña, e logo pola tarde xa empezamos a ver os lagos, porque hai unha chea de lagos. O sea, un pouco unha das cousas que sí que hai que facer si sí, nos Dolomitas é flipar cos lagos que hai, non? Sí, porque hai unha chea de lagos e como que cada un é diferente. Sí que é certo que hai un que é o máis espectacular, que se fomos o día seguinte pola mañá para ir con calma, e porque tamén era necesario reservar. Entón o que fixemos pola mañá foi ir hasta este paso entre montañas, pasear un pouquiño por ali. Non fixemos ningún ruta iso, porque nos íbamos un pouco a ver pois o paisaxe e tal, e non de senderismo. Íbamos disfrazados de montañeiros, que nos gusta dicir. Había moita xente que se ia facer rutas, nos íamos pasear. E tivestes bo tempo, disme, máis ou menos? Sí, menos o día ese que fomos ver a igrexa esta, o primeiro día que fixose un pouco de néboa, e logo houve un día en Venecia, o día que fomos pola mañá a Venecia e logo fomos a Padua, que tamén choveu un pouco, pero resulta que en Padua hai soportais bastantes, unha cidade con bastantes soportais, entón íbamos metendo por ali. Sí, pero na montaña, que na montaña sí que pode cambiar, si fai. Sí, na montaña cambia. Tivemos sorte aí, porque non fixo moita calor, porque en setembro igual en Italia pois igual tamén fai calor, pero non, estivo bastante ben, fixo sol. Entón nada, ese día fixemos así, e pola tarde fomos ver pois creo que 4 ou 5 lagos. O lago de Misurina, que é un lago que ten unha curiosidade, que hai moi boas condicións climatolóxicas, e un aire moi limpo, entón hai ali como un centro, un hospital
no que están tratando a nenos con asma infantil. Creo que é unha curiosidade, un edificio que é moi característico das postais do lago de Misurina, que, bueno, que se ve ese hospital, é algo moi curioso. Era o que antes era ir a tomar os aires da serra. O aire seco e frío, pois axuda os pulmóns. Sí, algo así. Bueno, é unha curiosidade e tal. É un lago tamén moi grande que non nos deu tempo a facelo todo, porque tampouco é dos lagos máis espectaculares. É un lago que hai que ver, pero tampouco dos máis espectaculares. Por que tiñas que reservar? No, este non. O que tivemos que reservar foi o do día seguinte. Logo vimos tamén o lago de Ilandro, que hai moitos lagos nos que podes parar. O que dicía eu, que son carreteras, pero que tes tamén un sitiño para parar, e se queres pois, estar aí un anaco, podes estar vendo o lago, unha montaña que haxa preto, ou o que ti queiras. Entón fixemos así, vimos o lago de Ilandro, o lago de Dobiaco, que sí que é un máis turístico, e que ten un parking aí fora no que podes aparcar, creo que son 2-3 euros por un par de horiñas. Aí xa ten máis restauración e máis cousas, bueno, ao redor, é un poquinho máis turístico desa zona. E logo o lago de Antorno, que é un lago que non é moi, bueno, non é moi turístico, ten aí un hotel enfrente, pero que tamén é moi chulo, ves as montañas detrás, que iso todo o tempo vas co coche e vas flipando igualmente, porque claro, é unha paisaxe que esteas onde esteas. Como cando viaxas a aquel sitio no que ves algo novo, por exemplo, para min, cada vez que viaxei a algún sitio no sudeste asiático no que hai templos, ou cando vas nun momento dado a Exipto ves outro estilo de xacementos. Hai un momento no que dis, vale, outro lago, sabes, que enseguida se afai os ollos perciben como algo usual, algo que é completamente inusual. Sí, é o que fomos esa tarde que fixemos esa ruta un pouco dos lagos, dixemos, bueno, pois está ben, xa vimos uns lagos, que pasa? Que nos quedaba un que era así como máis coñecido, e que ese sí que había que reservar. Entonces estivemos debatindo se ir ou non precisamente por este tema de se xa é suficiente ou se podemos seguir vendo lagos. Entón o que fixemos foi reservar. Resulta que este lago, que se chama Lago de Ibraes, estaba a uns 48 minutos do hotel. En este caso sí que hai que reservar en temporada alta, que é do 10 de xullo ao 10 de setembro. Nos pillou xusto o último día que hai que reservar. Fomos o 10 de setembro e tivemos que pagar o parking, porque hai moito turista nese lago, porque como é un dos máis bonitos. A reservas o aparcamento? Sí, reservas o aparcamento. De feito hai algo moi curioso, que é que cando ti fas a reserva do aparcamento tes que reservar tamén como un bono para consumir nun establecemento que hai dentro dese parque natural, porque este lago está dentro dun parque natural. Entón, nós o que fixemos foi pois pagar o que fose de aparcamento, que creo que é bastante elevado, non sei, son uns 15, 20 euros. Por aparcar o día inteiro? No, por aparcar podes visitar nunhas horas nesta tempada, creo que de 9:30 a 4 da tarde ou algo así. Eso 20 pavos. Sí, eso sí que é bastante caro, creo que son 15, oferta de demanda, 20 sí. Caros. Sí, e logo, pois igual creo que en total pagamos 40, porque hai como un bono que che obriga a consumir pois un dos estabelecementos que hai nese parque natural. Entón nos que fixemos foi coller un restaurante, e cando saímos do lago fomos comer a un restaurante que tiña aí unhas vistas bastante chulas. É como unha entrada a unha discoteca que inclúe a copa. Sí, pois algo así, sí. Vale. Pero o lago a verdade é que igual é recomendable ir despois da temporada alta, porque sí que había moita xente, pero ainda así é o típico lago coa agua cristalina, que ves a montaña inteira de fondo. Eu creo que é un dos sitios máis bonitos, se non o máis, no que estive na miña vida. As cores que se ven nos lagos das montañas son brutais, como haxe un pouquiño de contraste de luz, é brutal. Sí, a verdade é que sí. E iso que setembro xa non é, como quen di, temporada alta, e non había tanta xente como imagino que verán agosto, porque por exemplo podes coller unhas barquiñas para ir polo lago e demais, pero que iso xa imposible porque estaba a tope. Entón o que fixemos foi, creo que o lago son como uns 3 km, 4 pois ao redor. Nunha oriña está feito, vamos. Sí, bueno, íbamos parando para sacar fotos, ou que sei, para estar, había tamén vaquiñas por ali polo medio, porque, bueno, ao final é un espazo natural protegido, e por ali había de todo. Entón, nada, esa mañá estivemos nese lago porque a verdade é que é unha pasada, gustounos moito, sí. Bueno, que máis cousiñas podemos facer nos Dolomitas? Pois mira, logo xa baixamos. Sí que é certo que hai algún sitio que non fomos, unha porque había que pagar entrada, por exemplo, o Trecrime de Lavaredo, que son como uns picos moi característicos que hai por ali. Creo que tamén hai como un control antes de chegar ali, que son 30 euros ou algo así para poder acceder soamente. E logo non sei exactamente se podes, se chegas, aparcas
e xa o supoño ves. que terás que facer unha ruta. E nós, a verdade, non íbamos no plan de facer ninguna ruta de sendeirismo. Entón hai cousas que sí que nos quedaron pendentes, como iso, as Cinque Torre, que tamén son unhas torres moi características das Superfamosas. Dolomitas. Esas cousas Non chegastes quedaron nos ali, non? pendentes. No, digamos que o vimos eses lagos e demais. Na montaña estivemos nese Paso Llao, que é un paso entre montañas tamén moi coñecido, en Cortina d'Ampres, que nos gustou moito. A que hora hai que rematar as excursións ali? Porque unha das cousas que teñen os sitios de montaña é que, sobre todo se estás no medio dun val, é que enseguida o día acúrtase moitísimo porque o sol desaparece moito antes do que imaginas. Sí, non madrugábamos moito tampouco, porque estar de vacacións e madrugar, pois a veces levase un pouco mal. Sí. Pero igual ás 9:30, 10 andábamos xa por aí co coche, e ás 5 e pico xa empezaba a oscurecer. Entón o que facíamos eses días, en vez de comer nun restaurante, a coller algo para comer ou pedir algo para comer, e comíamos, eu que sei, no lago de Ibrais comimos ali no sitio este, pero o día que fomos ver o Paso Llao e o resto dos lagos, creo que comimos ali ás beiras dun lago. Entón así tamén aforras o de estar pois igual 1 hora e media, 2 xantando, tamén tes máis ocasión para ver outras cousas. Nos Dolomitas non se esquía no verán, non? Non hai neve durante o verán, ou si? Non sabes? No, Aí cero. nos non vimos nada. Bueno, no lago de Ibrais sí que nos picos sí que vías que había algo de neve, pero polo demais non había neve. Nos puntos así, non sei, 1500 metros Vale, ou así, estabades moi non abaixo. había neve, sí. Vale. Bueno, pois a verdade é que esta primeira parte do programa quedou moi chula. Moita envexe. Sí, gustache os deportes de inverno? Ti esquías? No, eu creo que se me daría moi mal el esquiar, son un pouco patosa. A seguinte pregunta era, vas volver en inverno? Vai ser que non. No, en inverno gústame a neve en sí e as paisaxes de inverno, pero esquiar non sei eu se me atreverei, a verdade. Vale. Bueno, pois os Dolomitas, como dicíamos, xa sabedes, a opción que plantexa Clara Rial é facelo en coche, encontrar un sitio no medio dunha ruta que sexa máis ou menos accesible, polo menos en tempo, para chegar a todos os lagos, a todos os puntos, a todos os povos que queredes ver. En este caso, xa vedes que se poden ver os Dolomitas tamén sen a intención de ir facer trekking, porque hai moita xente que identifica que a visita á montaña está íntimamente ligada con facer camiñatas, trekking, etc. Sí, andainas E hai desta- moitas ocasións que non ten sentido. Hoxe en día hai casi plans para todo o mundo, non? Neste sentido. Sí, de feito, quero decir, había lagos, por exemplo, no lago de Antorna igual estivemos media hora sentados nun banco, dábanos o sol na cariña e xa está, é que hai veces que non necesitas estar pois 3 horas andando para ver unha boa paisaxe, que seguro que tamén a ves, pero nun sitio como ese que vas no coche e xa diste, eu creo que este paisaxe non o vou ver na miña vida, e xa te impresiona no momento no que o estás vivindo sen ter a necesidade de estar facendo unha ruta ou que sexa, con estar ali xa é unha cousa. Era a túa primeira flipante. viaxe de montaña, especificamente, sí? Sí, de feito é a miña segunda viaxe a Italia, porque só estivera en Roma e fora unha excursión co colexio, non foi nin como pola miña conta. Entón, claro, o ser de montaña tamén, o que pasa é que foi en setembro, entonces, inda que foi de montaña, para mí sigue sendo como vacacións de verán. Como describirías esa primeira sensación cando chegas a unha paisaxe deste estilo? Porque é unha das paisaxes máis chulas que hai en Europa, a dos Dolomitas para a montaña, para alguén que non está afeito. Nos estamos afeitos a ver aquí praias gigantescas, costa exuberante, como queiras miralo, pero a montaña ten algo especial. Lembras un pouquiño como foi esa sensación a primeira vez que miraches nun mirador, viches un lago coas montañas de fondo? Eu creo que me sentí un pouco pequena, no sentido de dicir, mira todo isto que hai aquí, eu son aquí un nada, e inda que haxa aquí moita xente, como que estás soa diante da naturaleza máis, non sei, máis real, máis presente. Eu creo que te sintes un pouco pequena diante de todo iso, e a veces pensas que tes problemas, eu que sei, preocupaste porque non me funciona o calentador na casa, Sí. ou calquera cousa, de repente chegas ali, que máis dará todos esos problemas? É un pouco desconectar e darte de conta de que hai cousas que non son para tanto, Sí. e que merece moito a pena, sobre todo, pois valorar o entorno natural, sobre todo días como o de hoxe, que o cambio climático e demais están facendo que cambien as cousas a nivel mundial. Entón, eu creo que iso, sentirme pequeniña e valorar tamén pois o que nos ofrece a natureza sen darlle nada a cambio. É moi terapéutico o paisaxe de montaña, a verdade é que se queredes probar algún día non estades moi afeitos, porque a miña sensación tamén coincido totalmente con Clara esa, que de golpe eres moi pequeniño e que as distancias son enormes, que non se percibe nin polas cámaras, nin
nin a grandeza da paisaxe cando estás en persoa é brutal. Bueno, se queres falamos un poquinho agora despois da outra parte da viaxe, na que Veña. visitamos Venecia, na que visitamos Padua, que ao mellor non visita tanto a xente, e así nos recomenda se merece a pena pasar unha tarde ali, e tamén sobre todo Verona, que nese caso coincidimos, é unha das cidades máis chulas do norte de Italia. Antes, temos que ir con Dani como sempre para ver que nos trae hoxe na súa mochila, así que veña, imos con Dani. En Lambóns de viaxe, trebelladas na mochila. Veña, pois imos con Dani, a ver que nos traes hoxe na túa mochila. Pois vou Vas a contar falar a semana de- que ven como teño que facer para reclamarlle a Ryanair ou non? Sí. Porque eso é moi interesante. Hai moita igrexa en Santiago, baixas, rezas. E mira, estou en reclamacións con Volotea polo Sí, tema do aínda? avión. Sí, aínda. Canto tempo pasou? Pois 5 meses máis ou menos. Paciencia. Bueno, eu vou falar de San Judas, entón, non? Join Sherpa, sí. Vale. Join Sherpa, si tecleas Sherpa en Google, Join Sherpa, pois serache unha página web que ofrece servicios relacionados cos requisitos de viaxe e obtención de visados electrónicos. Entón, está moi ben esta página porque o que fai é ten como dúas seccións. Unha é consigue unha visa, unha e-visa, unha visa electrónica, e logo tes a outra que pon requerimentos de viaxe, que esta é a parte que nos interesa. Entón, ti dixlle de onde saes, que conexión fas, onde chegas, que tipo de viaxe fas, se de traballo ou se é de turismo, e logo a data de entrada e a data de saída do país. Vale. Entón, el colle e sacache. Que son, perdón, ata aí son as preguntas que che fan en casi todos os países distintos cando queres facer unha visa. Sí, É o cuestionario, digamos, tipo que che fan. Eses campos hai que enchelos en casi todos os sitios. efectivamente. Pero, tío, que fas é, imagínate que tes que facer, e por exemplo, fixe un experimento que era ir de aquí, que sei que van a cambiar as cousas, ir de aquí a Estados Unidos, pero pasando polo Reino Unido. Vale. Porque vai haber unha visa e... Bueno, pois el colle e dime que necesito unha ETA, que é unha autorización electrónica de viaxe. E logo, para chegar aos Estados Unidos, necesito o pasaporte electrónico metido na aplicación do teléfono móvil, aparte do pasaporte normal. E dime tamén se viaxo con mascota, que certificados necesito. E dime tamén dame a ligación co que tramitalo. E tamén indica, neste caso non é necesario, pero se pos algún país que si o que necesita, as vacinas que necesitas. Moi interesante, super interesante. Só cunha busca, dicindo as escalas e dicindo o destino e as condicións e as datas, porque tamén hai sitios onde é recomendable viaxar ou non é recomendable viaxar, dache toda a información nunha súa páxina en Sherpa, en joinsherpa.com. Entón, outra das vantaxes que ten esta página, que é onde saca o beneficio, é que che permite adquirir directamente a través deles as e-visas, as ETAs e a estas. As estas dos Estados Unidos. Entón fan intermediarios e cobranche un pouquiño máis, pero... Pero xa o fas directamente con Pois. eso e só tes que colocar os datos unha vez. Moi ben. Que resulta unha comodidade. E o fas todo dun xeito rápido e seguro, en todo o proceso que bueno, é un servizo que está bastante ben. Ademais, dinche, se entra dentro dos contratos de itinerancia do teléfono móvil. Que guai. E se tamén se envía unha ligazón a un servizo como Olafly ou, sabes, como estas tarxetas eSIM do destino ao que vas. Porque sabedes que sempre recomendamos, hoxe en día hai moitas facilidades para intentar non ter que chegar aos destinos e comprar no propio aeroporto as tarxetas, que sabes, nunca sabes si van a estar ben, pues, se mete un poquinho máis de desconfianza. Sí. E entón, todas estas empresas que funcionan hoxe en día moi ben vendendo eSIMs, pois está fenomenal. É dicir, que ademais de informarte, provee dos servicios máis básicos que necesitas en estas búsquedas, non? Sí, Esta página. Toda a burocracia que necesitas, a cousa sanitaria, tanto túa como a túa mascota, se a levas, e o tema do teléfono móvil resolveo. Está guai, sobre todo porque hai en ocasións nas que miras en algún país que é difícil saber se neste momento teñen visa, se non teñen visa, porque como ti buscas en internet, a busca que faríamos ti máis eu normalmente de Myanmar,
Myanmar neste momento no 2025 ten visa. Ti buscas, pero as informacións que che saen en moitas ocasións non están colocadas por ano, sino están posicionadas, o mellor son do 21. Fíaste desas cousas, hai moito motivo para desinformarse. Ese exemplo que das ti está ben, porque eu puxenlle que quería ir de aquí a Estados Unidos a través do Reino Unido en setembro do ano que ven. E a visa esta que van a exixir ainda non está. Claro. Pero sí que me marca que vai ser necesaria naquel momento. Entón a cousa está actualizada, está anticipada, que está moi ben, e todo nun único sitio, nunha única busca. E moitas veces, ao que iba, que as escalas... consideramos que a escala, como non baixo no aeroporto ou que vou estar pouco, que non vamos a ter que entrar no país, senón imos ter que cumprir certas condicións. E a veces sí que hai que cumprilas igualmente, dependendo de moitos factores. Entón, isto é un xeito moi cómodo de anticiparse a moitos problemas. Que guai, como se chama a páxina? Sherpa, en joinsherpa.com, e dentro de joinsherpa.com hai que ir a sección de consegue a visa ou requerimentos de viaxe. Moi interesante, graciñas, Dani. De nada. Recupera os mellores momentos de Lambóns de Viaxe en agalegaudio.gal. Ora che non ho più te, lo sai che non riposo mai, mai. Baby, tu non mi vedi, guarda che lo so come stai. Degli amici, cosa dici? Cicatrici, quante ne hai? Baby, tu non mi credi, hai 200 all'ora, come un pazzo in autostrada, che ti cerca ancora, che ti vuole, che ti chiama. È un'anima sola che non sa più dove va. Spegni le luci della città, così che il cielo si illumina. Balliamo l'ultima volta, ma è già finita la musica. Spegni le luci della città, così che il cielo si illumina. Balliamo l'ultima volta, ma... Ben, estamos xa afrontando a segunda parte do programa. Estamos no programa 142 de Lambóns de Viaxe, visitando o norte de Italia. Acabamos de pasar polos Dolomitas e agora imos ver 3 cidades. Unha chea de xente, non é unha sorpresa, Venecia. Outra para visitar nunha tarde. Despois unha das máis fermosas, unha das grandes sorpresas, cada vez menos, do norte de Italia, que é Verona. Estamos con Clara Rial, compañera da Radio Galega, que estivo ali hai aproximadamente algo menos de medio ano. Clara, Sí. contanos experiencias de Venecia. A ver, antes de nada, dicir que esquecime dun lago que non está nas Dolomitas exactamente, que está baixando, que se chama de Auronzo, que é, bueno, un lago artificial dunha presa que tamén é moi bonito, que está ali dun pobiño italiano das montañas. Recomendas que pasemos por ali, xa que sí, pasemos, Auronzo non? é un sitio moi bonito. Queda aí tamén, se estades por ali ou pasades por ali, así como recomendación. Baixando xa a Venecia, pois, a ver, é que a mí sorprendeume que en setembro, a ver, sorprendeume dentro do que cabe, sabía que en Venecia ia haber máis xente despois de vir das montañas, que aínda que houvese xente, estás nun espazo moi grande. Entón, claro, eu creo que a idea sería mellor ir primeiro a Venecia e logo as montañas, visto con perspectiva, porque seguramente nos ia fascinar máis Venecia de primeira impresión e non vendo xa, pois, tendo o percorrido. Pero creo que máis chamou logo a xente. Sí. Son unha persoa moi tranquila, entonces Claro. teño moita xente, Pero, por moito exemplo, Verona, que estamos balbordo. vendo imaxes agora de Verona. Tamén había moita xente, pero non tan concentrada en puntos como estratéxicos. Por exemplo, pasando a ponte de Rialto a de Venecia mítica, é que ías como esquivando a xente, e isto era 12 de setembro. Entón, non sei como estará eso en xullo, en agosto. Facía calor incluso, ese día facía calor, non sei se é porque Venecia ten microclima, porque nas montañas estábase máis ou menos ben, non facía frío, pero en Venecia notamos algo de calor. E iso creo que foi un pouco pola xente tamén, porque igual tiñas expectativas moi altas
sí que había xente que viaxou ali, que coñezo, que me dicía que non era para tanto, outra que sí, que lle gustou moito, entón igual tiña as expectativas moi altas e ao final, un pouco simplificando todo, dixen, pero se aquí o único que hai en vez de estradas son ríos e góndolas e no xa está. verán, que casi era final de verán, non? Sí, 10, 12 de setembro, por esas datas. Cheiraba moito, porque ás veces cheira mal Venecia. Pois a min tampouco me deu esa Hai certas impresión. zonas que- A me certas zonas que Auga sí. estancada. Sí, que auga estancada, pois sí que é certo. Pero non me deu esa impresión de suciedade que tamén escoitara comentarios iso, que era unha cidade que estaba sucia e que non estaba pois limpa para acoller todo o turismo que ten. Non me deu esa impresión, pero eu creo que foi simplemente que chegamos de estar nas montañas tranquiliños, con unhas paisaxes, sentíndonos así pequeniños, chegamos a Venecia rodeados de xente e que a experiencia pois igual non foi a mellor, que ainda así a arquitectura e ver, eu creo que iso era, o sea, teñamos que pasar por ali sí ou sí porque é algo que hai que ver, creo eu, como Pasa que hai funciona zonas esa que cidade. é unha auténtica Disneylandia. Sí, estas no. son ringleiras de xente Para entrar á Basílica de interminables. San Marcos era imposible. Sí. Pero imposible. Entón optamos por tomar un café no café este mítico, que seguramente sexa o café máis caro da miña vida, na piazza de San Marcos, e estivemos así, tranquiliños e paseando. Di a cifra. A cifra, creo que foron 13 euros o café. Bueno, tranquilamente. Un café, 13 euros. Pode Sí. ser, sí. O non, o peor non foi eso, o peor que o café era para min, o meu mozo pediu un auga, foron 10 euros. E eu, home, para eso pide outra cousa. Sí. Unha cervexa ou algo, ainda que sexa algo Si máis, non sei. hubo paseo en góndola. No, Vale. no, porque tamén era claro. que tamén era algo que nos recomendaron de, bueno, xa que estades ali, facede o paseo en góndola, pero xa estábamos nun modo negativo de Claro. vamos a andar por aquí a ver que hai Pois e mira. xa non queríamos nin gastar o diñeiro en ir en góndola. Fomos non me vai salir o nome ahora. O transporte público. Si, a mí sale Batomús, pero non é Batomús, pero nos barquiños. Nos barquiños estes Sí. que son como os Eso xusto que ia buses recomendar. de Eu estive en Venecia. Venecia varias veces, se a xente é tranquila, non é unha mala idea quedar a dormir sabendo que non pasa nada. En canto marchan os turistas non pasa moito, non hai moito E marchan todos á mesma para hora, petos ou- como o noso, etisos friendly, que non hai moita pasta, que non podes ir a restaurantes super top. Claro. Hai moi pouca movida, é moi tranquiliño. De feito, eu pasei un fin de ano en Venecia e non había onde ir despois das badaladas. É moi tranquilo, pero a cambio, cando sae o último tren, cando empeza a marchar a xente a partir das 7:30, 8 da tarde, eso queda espectacular. E coller un transporte público polo canal principal e poñerse na proa é super chulo, porque sí que quedas un poquinho máis tranquilo. E sair a primeira hora da mañá cando aínda non hai xente é tamén super chulo. Dito isto, Sair pasear. sair pasear, Vale. antes de Sí. almorzar, sair dar un paseo cando aínda non chegou toda a xente. Date conta que entran buses, coches e os trens. Claro. Entón de golpe entran milleiros de persoas que abafan a cidade. A cambio disto, se non queres pasar noite porque é relativamente un pouco máis caro, é certo que incluso desde Verona, casi che diría incluso desde Milán, se non che importa ir a facer unha excursión de 3 horiñas en tren, podes facer unha excursión de un día a Venecia se che apetece. Desde Verona, desde logo, creo que son 1:45, unha cosa así, 2 horas e cuarto en sí, tren. eu creo que non chega. Ah, bueno, Podes entón non sei, levantarte en temprano, coche facer non. 7 horas 8 por Venecia e dar a volta e volver. Sí, pois igual é boa opción, sobre todo se eres como min que prefires estar máis tranquila e o teu aire non estar rodeada de xente. De feito, non fomos nin visitar pois esta zona de Murano, non? Que decías antes, Dani, da tradición que teña ali de Murano. Xa non fomos ali porque isto foi o primeiro día. Estivemos, bueno, pois vendo as típicas zonas, ata pensamos en se xogaba o Verona, ir ver un partido do Verona, non tivemos Vaya esa historia sorte. dese equipo, que chulada. Sí. O Kievo. Efectivamente, pero non xogaba na casa, entón estivemos por ali, comimos un xeado, pois entramos a ver unha exposición que había por ali, bueno, pasamos ali un pouquiño a tarde. Entón, o día seguinte, eu quería ir ver o museo de Peggy Guggenheim que hai ali en Venecia, que está moi guai. Entón o que fixemos foi coller a entrada para o día seguinte ir ao museo pola mañá. Estivemos a mañá pois no museo que está moi ben e aparte, bueno, que ten obras, eu que sei, de Picasso tamén, o sea, que tiene un museo moi guai e ten como unha especie de, bueno, terraza, digámoslo así, que dá directamente ao canal. Entón saes por unhas portas do xardín e tamén tens moi boas vistas aí dende o museo ao canal. Dito isto, logo xa recollimos e marchamos pa Padua. E que tal está Padua para dar un paseño pola tarde? Ben, aparte ese día creo que o xestionamos ben porque ese día estaba así medio nubrado, entonces amenazaba con chover,
O que fixemos foi recoller e ir a comer a Padua, ali nunha das piazas, creo que lle chaman Praza das Ervas, porque se comerciaba moito con ervas na Idade Media e así. Entón comimos ali, estivemos paseando, como dicía, teñen como moitos soportais. Entón, estaba chovendo, pero ti metíaste nos soportais e ibas así paseando pola cidade. Entón, así foi como fomos vendo a cidade. Aparte, é unha cidade, me deu a impresión que agora confirmo, que moita presenza, moita xente moza, como un ambiente así universitario, un pouco como se respira igual aquí en Santiago na zona bella, pois eu que sei, os xoves ou os venres. Sí. Era de tarde, pero xa respirabas que había, non era unha cidade morta, sabías que aí pois había As cousas vilas, a facer. o que serían as vilas do norte de Italia, incluso chegando a Toscana e tal, teñen todas unha oportunidade brutais. Isto máis cunha vila, Bueno, Sí. pero para eles, ao lado de Milán, este tipo de sí, cousas, claro. é unha vila para eles. Sí, máis grande de sí. Santiago, obviamente, debe ser como, non sei canta xente debe vivir en Padua, pero 215.000. pues eso, igual como a Coruña, pero son todas moi interesantes. E por que non recomendarías ir a Verona, por exemplo? Ir a Verona, pois en Verona estivemos o día seguinte e tamén nos pareceu, dentro de que sí que había xente, de feito hasta había moito español, porque escoitamos como moitas familias que debían estar acompañando a fillos ou fillas que estaban de Erasmus e cousas así. Sí que había xente... Buscando piso. Tamén que se repartía, como que se reparte a xente moi ben entre as cidades. Sí que é certo que hai como un par de brazas no que está un pouco máis masificado, o balcón de Xulieta e Romeo, eso Sí. o sea, entramos a velo, o balcón é este, xa E está. aparte unha carallada, sí, un patio cun balcón, non? Sí, había non sei canta ringleira había para subir a sacarse a foto típica pois ali no balcón. Nos dixemos, este o balcón, e fomos, seguimos dando voltas pola cidade. De feito, o que fixemos foi ao final do día, así un pouco para ver como se poñía o sol, subimos ao castelo este que non me sai o nome agora, Castelo de San Pietro, que hai un funicular que por 1 ou 2 euros subes ali arriba e hai moi boas vistas, podes estar paseando por ali. Moi chulo. E Verona unha cidade que me gustou moito sen ver nada en concreto, porque ao final o que fixemos durante a viaxe un pouco foi pasear por Pero distintos está moi guai, tanto lugares. si voas directamente a Verona, que a veces desde o Porto hai vos, e se non, co habitual que hai desde Santiago a Bérgamo, desde aí en tren chegas moi ben, é un destino super interesante. Eu creo que daba para máis. Tomaches aperitivo en Verona ou non? En Verona non sei que fixen, a verdade. Non saístes ás 6 a 7 da tarde a tomar No. un aperitivo? Porque Bueno, ali sí. na plaza principal do pobo hai moi bo ambiente de aperitivos. Sí, creo que fomos ali arriba e logo baixamos, tomamos algo e logo xa marchábamos porque o día seguinte teñamos avión ás 7 da mañá. Ese non fallou, grazas a Deus. Pero sí, creo que comimos ademais nun sitio que ten moita fama, que non recordo agora o nome, que estaba moi rico, que cho poñían como para levar, porque ali era imposible comer, entón tamén comimos por aí sentados nun parque. E gustounos moito Verona, eu creo que daría para máis, porque non entramos en ningunha basílica, Sí. nin en ningunha, que sei, museo ou que fose. E ten un par, a ver si algún día pudiésemos dar as recomendacións, pero ten un par de comidas para levar, tanto de pizzas como de pasta, de dunha calidade brutal, Eu recordo que comimos uns ñoquis, creo que era un ragú, sí, creo que eran ñoquis ragú, que estaban riquísimos, e iso que era algo que fan para levar, pero que fanche ali no momento, o sea, ti velos como che estaban cociñando, e ese sitio tiña ringleiras, o que pasa que esperamos uns 5-10 minutos porque foron rápidos e podemos coller ali a comida. Bueno, pues vaya viaxe que gañas de volver en algún momento a esa zona de Italia, que para nós aquí en Galicia, afortunadamente, polo momento sigue sendo relativamente accesible, mentre xa voos directos a Milán ou a Bérgamo, senón sempre desde o Porto, que chegas ata, moitas ocasións ata Pisa, ata Florencia, ata Verona, depende de cando sexa o sitio. Está moi interesante. Bueno, a próxima vez para cando, Clara? Pois cando me convidades e cando teña algo que contar, pois a ver se teño algunha viaxe Aquí estás convidada chula, sempre, como gardada. se queres vir a copresentar o programa. Non, eso é decisión túa, pero Habrá que pedir permiso a Dani, que igual non está moi de acordo. É que compartimos outros proxectos, digamos así. Efectivamente. que este proxecto, claro, Dani emancipouse de... Claro, Sí, sí. eu non do meu falo paraguas. das spin-offs que Veña, saen de aquí. quedan 15 segundos, vende o teu programa, Dani, vende. Vale, toda a xente que lle gusta o diseño, pois que A saiba... que non, é que quere E a coñecer que non, máis. efectivamente, que saiba que temos profesionais maravillosos en Galicia e lles facemos entrevistas extensas nun programa que se chama Movendo Marcos en agalega.gal e en agalegaudio.gal. Pois aí está esa cuñita. Moi ben, gracias, Clara, ata a próxima. Grazas a vos. Graciñas, Dani. Talujiño. E a todos vos almonciños, graciñas por estardes aí. Vémonos e escoitámonos dentro dunha semana aquí en Lambóns de Viaxe na Radio Galega. Adeus.
Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, que bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis?